Inda hoxe, moitas ganegas e galegos non saben que un dos principais monumentos da cultura europea do século XIII está escrita en lingua galega. Dos séculos XII ao XV, o galego converteuse na lingua por excelencia da lírica da Península Ibérica, unha lingua internacional falada nas cortes reais e señoriais de Europa. Unha das xoias literarias, musicais e pictóricas daquel entón, do século XIII, son as cantigas de Santa María. A corte de Alfonso X escribiu as cantigas de Santa María en galego para avalar a súa candidatura como emperador ante o Papa. Mais, por que en galego? Que importante papel xogaba a nosa lingua en semellante operación estratégica do monarca? E dentro do romance, o galego era a lingua lírica por excelencia, non? É dicir, era unha lingua lírica recoñecida como tal, non soamente dentro da península, sino tamén fora. Por iso, cando Afonso X, no seu programa de promoción política, no que quere trascender as fronteiras da Península Ibérica e aspira a un poder no ámbito europeo, non? E ten que contar co beneplácito do Papa, fai para él, para ofrecerlle unha obra lírica de máxima altura, que son as cantigas de Santa María, e naturalmente non había ningunha lingua nos seus reinos que estivese a altura poética que todos lle recoñecían o galego, por iso están en galego. Su gran proyecto político fue el fecho del imperio. Él quería ser emperador y para ello invirtió grandes sumas de dinero y relaciones internacionales, viajes y, por supuesto, la redacción del Corpus Mariano, las cantigas de Santa María, que se redactaron en gallego, que era la lengua internacional de prestigio, para enviarlas al Papa y de este modo avalar su pretensión política de ser emperador. No tenemos en ningún sitio un repertorio musical tan variado como en las cantigas de Santa María. No tenemos un repertorio textual tan amplio y tan variado como en las cantigas de Santa María. Yo creo que efectivamente la literatura gallega tiene que enorgullecerse muchísimo de que contemos con las cantigas de Santa María escritas en nuestra lengua, en el estadio, obviamente, medieval. Muy gran razone que sabia dereito, que Deus trouxe en seu corpe de seu peito. Alfonso X, para a cultura galega de hoxe, é unha figura moi suxerente en distintos sentidos. Unha, porque nos obriga un pouco a repensar a historia do conxunto español e do papel de Galicia dentro dese conxunto español, saír desa visión castelán-céntrica, empezar a vela como unha historia moito máis plural, deixar de pensar en Galicia como unha terra sempre periférica, porque hoxe a vemos como periférica, pero históricamente foi central, non xeográficamente, pero sí cultural e políticamente, a efectos de mellorar a autoestima, non? A autoestima do país e, sobre todo, a estima da lingua. Inda hoxe, moitas ganegas e galegos non saben que un dos principais monumentos da cultura europea do século XIII está escrita en lingua galega. É dicir,
as cantigas de Santa María. Hai moita xente que ignora isto, ou que lle parece que estamos exagerando cando decimos isto. Ti sabes moi ben que non estamos exagerando, que realmente as cantigas de Santa María, por moitos conceptos, son un dos principais monumentos da cultura europea do seu tempo. Así é todo, é preciso decatarse de que a nosa concepción das linguas non é igual hoxe que hai 800 anos. Nin desde o punto de vista do que é unha lingua diferenciada, nin desde o punto de vista, por suposto, dunha lingua nacional, ou dunha lingua identitaria, e desde logo, en absoluto, unha lingua oficial, nada diso é aplicable ao que podemos ver que había na Idade Media, non? E que se debe ter en conta que naquel momento realmente había o latín e o romance. Logo o romance coas súas variedades, naturalmente, quer dizer que eran conscientes desas variedades e que non era o mesmo o castelán que o galego, e que outras modalidades lingüísticas que había na península. Non eran o mesmo, as diferencias existían, igual que xa había diferencias incipientes entre galego e portugués naquel momento, non? A vida cotiá popular aparece nas cantigas de Santa María, algo que non era frecuente na época. Así e todo, e pese estar redactadas en galego, as mencións á nosa terra foron máis ben escasas ao verse enfrontado cos poderes eclesiásticos compostelás. Así como deu moitísimas probas desa diversidade, dese ter unha visión tremendamente ampla, do que, claro, tendo en conta e que entendible na súa concepción como emperador, porque en realidade sempre loitou toda a vida, non foi capaz, pero loitou toda a vida por ser un emperador, non? Entón, esa visión imperial, no sentido imperial en sentido positivo, de amplitude, non? De abranguer todo, pois, de alguna forma, el sí que entrou en conflictos de todo tipo con moi diferentes territorios. Un deles foi Galicia, obviamente, non? Galicia, en fin, a curia compostelá non se lle adecuaba ás súas expectativas e tivo moitísimos problemas con Compostela, moitísimos, ademais. O cal seguramente explica por que nas cantigas de Santa María, feitas en galego e cun componente tan vinculado co noso contexto xeográfico e vital, pois as referencias a Galicia son mínimas. É dicir, eu creo que en toponimia, collendo as cantigas, no caso dos códices, do códice do Escorial, do máis amplo, que ten 400 e pico cantigas, creo que só hai 7 que fan referencia con topónimos e con referencias xeográficas a Galicia, non? A faceta de Alfonso X como político, como historiador, como literato, completan a exposición Alfonso X e Galicia, que impulsa o Consello da Cultura Galega. A ver, a importancia é enorme. Era unha época, e eu tamén visto desde a situación actual, non? Porque, de alguna maneira, bueno, para un país como Galicia, ter na súa lingua un dos grandes monumentos literarios da humanidade, pois é algo que non somente nos enche de orgullo, sino que tamén alimenta a nosa identidade, non? E juro par Deus lo santo que manto non traxerei nen grañón. O traballo a prol da nosa lingua fixo que Alfonso X fora homenaxeado no Día das Letras Galegas de 1980. A historia cultural dun país construese co contemporáneo, obviamente, pero tamén coas calas e coas recuperacións e volvendo á tradición, non? É dicir, que estamos no século XXI, no ano XXI, pero non nacemos onte, nin acabamos de nacer neste principio de ano, non? Que va, temos capas e capas de historia, capas de cultura, capas de historia cultural, persoas, movementos, situacións que foron pasando ao longo dos séculos e agardemos que tamén o que nos queda por diante, non? Por lo tanto, este tipo de exposicións que alguén pode decir, bueno, pero que, bueno, aparte de que estamos no 800 aniversario do nacemento que se cumpre este ano do nacemento de Afonso X, non? Pero dirá, bueno, e que se nos perdeu 800 anos para atrás, non? Bueno, pois eu creo que por isto, porque se somos como somos agora e temos unha determinada produción cultural, unha contemporaneidade no ámbito da forma de entender e de practicar a cultura, é porque tivemos antecedentes ao longo da historia que de alguma forma nos foron conducindo á situación actual.
Nesa aposta polo romance, el foi un gran impulsor das linguas dos povos. A nós, o simple feito de que el recoñecese ese valor extraordinario que tiña a lingua galega como a lingua da lírica por excelencia, fai non só que leve esa lingua á súa corte, en Castela, senón que ademais el se converte nun gran poeta, moi prolífico, en lingua galega, do que nos quedan cerca dun medio cento de cantigas, non? Que ademais el impulsa, como decía antes, as cantigas de Santa María en lingua galega, non? Que el consagra, de alguna maneira, a lingua galega como lingua da lírica, que non é unha creación del, porque xa viña de antes, non? Pero este respaldo real, esta presenza na corte dun rei que é rei de varios reinos, entre eles o de Galicia, pero que non ten a súa corte propiamente aquí, sino que a ten fora, ese respaldo foi extraordinario para potenciar xustamente ese papel do galego na lírica. As vontades imperiais de Alfonso X foron truncadas por completo. A sorte non acompañou no político, mas a súa presenza na nosa cultura e lingua é hoxe inmutable.